Eu teño no móvil un coño. Espera, que ya que quitar o palo. Pero costado tampouco está. Vale. Non me apunta. ¿Qué pasa? Micrófono. En principio está. Ahí está documentación. Hola. Igual, pero documento. No, bueno, en principio, oye. Sí, pero. Espera. Está mejor. Hay frío. Entre feo humedad. Estamos pausando. Sí. Vale, pois se vos parece, iniciamos este pleno extraordinario que convocamos, bueno, un poquinho para avaliar diferentes cuestións que en algunha delas tiña un carácter urxente, por lo tanto fixemos unha convocatoria pleno extraordinario urxente e, como é perceptivo, no primeiro punto da orde do día temos a ratificación da urxencia desta sesión. Sí. Nada, bueno, en principio decir que non estamos de acordo en algunha das ratificacións de algún tema a tratar, pero bueno, se o considerades, pois. É que, bueno, simplemente decir que a urxencia por unha cuestión técnica de prazos, de evitar que, é certo que igual poderían terse ampliado, pero sería, ao noso xuízo, absurdo poñer en risco comprometer prazos tendo unha ferramenta urxente que ademais se convocou de maneira, bueno, na que todos pudestes ter información en tempo dabondo, polo tanto, creíamos máis responsable facelo así para garantir os cumprimentos dos prazos e por iso convocamos. Por lo tanto, votamos se nos parece a ratificación de urxencia. A favor. Todos a favor. Ben, pois temos como segundo punto da orde do día a aprobación da acta da sesión anterior do 29, do 9 e do 23. Para a nosa banda, a favor? A favor. Ben. Pasamos, entón, ao terceiro punto, que é o expediente para aprobación inicial da modificación da RPT. Diego, se te parece que explicar algo máis do que se falou en comisión. Bueno, como falamos xa na comisión, que tenemos aquí unha modificación puntual, en un dos casos por os que ven a urxencia, o que queremos é aprobala para que entre en exposición e entre en vigor o xa día 1 de xaneiro. O que se contempla nesta modificación é unha suba dos complementos de destino e de 2 complementos específicos en concreto,
para adaptar os salarios dos traballadores á nova realidade. Asimismo, tamén se contempla a creación dunha nova plaza do Grupo C1 que será escrita a intervención seguramente. Nada, nos decir que, bueno, que non estuvemos presentes na negociación, polo que consideramos que si o considerades así que estaría ben. E nada máis, en ese aspecto estamos de acordo. Eu simplemente complementar que con esta modificación puntual da RPT vense rematar non, digamos que se traballa na liña de rematar cunha situación objetivamente injusta para os traballadores deste concello. Os traballadores deste concello pois estaban a padecer pois unha situación salarial, laboral, pois eu creo que era absolutamente injusta, basicamente polo traballo que desenvolven e pola situación na que se atopaban. Aquí deronse casos, por exemplo, de que un administrativo concursou a outro concello a unha praza de menor categoría porque as condicións salariais dun auxiliar eran superiores ás que aquí tiña un administrativo. Eu creo que é un exemplo ben ilustrativo de cal é o estado das situacións laborais e salariais coa que nos atopamos cando que chegamos aquí a abrirse unha oportunidade. Entón, eu creo que, bueno, que toca tamén ser xustos e recoñecer que estas posibilidades de mellora salarial dos traballadores entroncan na vontade do novo goberno de Soutomaior de mellorar pois estas circunstancias. Eu decía, a ser xusto, por unha banda agradecer, pois eu creo que a vontade de acordo das partes da mesa de negociación. Eu creo que tamén, bueno, pois toca agradecer de xustiza pois a generosidade da secretaria interventora, porque, bueno, é certo que foi grazas á súa adhesión ou a súa vontade de que asumir responsabilidades que irían a maiores, que se puido distribuir os gastos que teríamos neste concello na mellora de todos os traballadores. Por lo tanto, eu creo que isto, bueno, pues eu creo que algo que debe aledarnos a todos. Hai unha mellora obxectiva nos complementos, agardamos de cara a nova RPT que se siga traballando na mellora das condicións dos traballadores. Creo que ademais é algo obxectivo que o merecen polo esforzo que están a facer e, polo tanto, bueno, pues creo que unha de ellas, como parece a oposición está de acordo, pues creo que algo bo sumar a que estas cousas melloren. Por lo tanto, votamos. A favor, obviamente. E o último punto, pois é unha modificación orzamentaria por suplemento de crédito. É dicir, aquí, bueno, digamos, había cuestións que requerían, que non estaban contempladas no orzamento a priori, mas había algunhas cuestións técnicas que de cara ao orzamento do ano que ven entendíamos que era mellor abordar xa con pagos neste ano, e, polo tanto, un mecanismo habitual, modificación de crédito, para que tamén nos permita ir con tranquilidade de cara ao final de ano, que non se estea tamén saturando os funcionarios con outro tipo de mecanismos de derivar facturas de un único programa, por exemplo, en 2 anualidades. É máis operativo, é máis áxil, é máis entendemos que era, bueno, pues oportuno traer esta modificación de crédito para que se aprobase no pleno. Nada, non, simplemente comentar que, bueno, que hai do que estuvemos vendo é que hai 2 modificacións de crédito, pero que non se ve ningún euro para inversión, pero nada máis, solo para ese apunte, que todo é de actividades e do lixo, maquinaria, pero bueno. Que nosos investimentos obviamente forman parte do orzamento do goberno anterior, non? Nos obviamente teremos unha partida para investimentos no orzamento que nos pagamos. Creo que o sensato neses termos, entón, por lo tanto, nos faremos, claro que faremos investimentos, a mí creo que son investimentos moi necesarios e algúns que leva agardando demasiado tempo este concello por eles. Nos non vos preocupedes que se o problema de investimentos nos agardamos ter tamén o acordo do Partido Popular para investimentos necesarios para este concello. Se vai haber investimentos xa dende o próximo orzamento. Por lo tanto, bueno, non sei que creíamos que, por exemplo, cuestións técnicas como que
o programa de Nadal se distribuíse en 2 anualidades, cando máis sabe a Noela que formaba parte disto, son contratos que en ocasións non se poden facer en 5 días, senón que se fan, pois eu creo que é moito máis sensato establecelo pois no ano incluso. Exactamente, bueno, cuestións que non estaban contemplados no orzamento, recibos que van chegando, bueno, era o sensato, e, por lo tanto, incluso valorando que algunhas cuestións se poderían facer igualmente sen esta modificación, é máis áxil e digamos que era o adecuado. E, por lo tanto, bueno, nós obviamente vamos votar a favor desta modificación de crédito. Vale, solo facer tamén un apunte que hai un erro gramatical que aparece o Concello de Covelo. Nós somos Soutomaior. Sí, bueno, non sei, Vale. sabemos que temos unha secretaria compartida. En todo caso, Los datos no. Covelo non nos importaría. somos temos unha secretaria compartida, tamén diremos que a partir do día 5, se non me engano, o mes que ven, non, María Jesús? Pois terémola aquí a tempo completo, creo que iso tamén será pois en beneficio do traballo e do Concello de Soutomaior para este tipo de dinámicas que boa falta nos fan das ágiles e con presencia de. Por favor. Ben. Bueno, pois nada máis. Concluímos entón, levantamos a sesión. Moitas grazas. Ahora temos Quedamos para a Xunta de Goberno. estaba no bolso adiante. Cando me vou así entra unha mochila. Está aquí, pero ao final mirou polo ordenador. Eu mirei